Membros da Fundación Amigos de Galicia participaron hoxe dun xantar de confraternidade en Ribeira con representantes do mundo social, político e industrial da comarca. Membros da Fundación Amigos de Galicia compartiron un xantar en Ribeira co presidente de Ferinsa, Ramiro Carregal. Don Ramiro Carregal destaca por ser, ademais de un empresario de éxito, benefactor de varias asociacións e ONGs como Cruz Vermella, Bata ou a propia Fundación Amigos de Galicia, da que o empresario é presidente de honra. Precisamente esta mesma semana o presidente de Frinsa realizou doazóns a Cáritas con eles ou o Centro Princesa Leticia, así como a Fundación Amigos de Galicia, entre outras. Ademais, da doazón económica, Ramiro Carregal doa conservas a varios colectivos para repartir entre os máis necesitados.